A explanada da Seca volverá a acoller un ano máis a xornada Ponte a Conducir, un circuito de educación vial para os máis pequenos, no que haberá prácticas de peón, de condutor de bici e de karts. O que se trata é de que aprendan condutas viales, comportamentos viales, e que sean educados vialmente despois a vida normal, cotidiana. E van a facer as normas básicas de peatón, de como se debe circular pola beirarrúa, ademais vamos a ter cars para que tamén manexen os cars e vexan as diferencias que hai como peatón ou como condutor, por exemplo, neste caso car, con semáforos, teñen que respetar os peatóns, teñen que respetar os pasos de peatóns, e ademais condutor de bici, que tamén é esencial para circular día a día na vida social, vamos. Nesta sexta edición de Ponte a Conducir tamén haberá obradoiros de primeiros auxilios, exposicións, exhibicións e o tradicional concurso de debuxo. O lema deste ano será o móvil e a circulación, o obxectivo que os nenos aprendan normas de conduta e de comportamento. Mentalizar os rapaces a medio lonxo tempo a educalos vialmente. Para poder participar nesta xornada, os nenos e nenas deberán inscribirse na web da FAMPA. Para poder participar da actividade, pois hai que rexistrarse na web da Federación de AMPAs, en nontedurmas.org. Xa está aí na portada unha ligazón para a actividade, para poder encher un formulario, apuntarse. Hai límite de prazas, porque evidentemente aquí non poden participar todos os que poderían participar, porque hai persoal limitado, espazo limitado. Pero, vamos, en principio, xa está aberta a inscripción dende onte, co cal, pois, animamos a que todo o mundo participe. Estas actividades de seguridade viaria están dirixidas para nenos entre 3 e 14 anos. Ademais, como ven sendo habitual nas últimas edicións, a xornada Ponte a Conducir celebrarase únicamente en Poio. Xa levamos 2 anos que non o podemos facer en Mollabao por problemas que ten aí o Concello de Pontevedra, non sabemos moi ben os motivos. O caso é que ali hai un circuito estupendo que non o podemos estar utilizando. Temos que utilizar un que ten a DST, que é destos móviles, que, bueno, aquí a verdad que temos bastante sitio, un sitio estupendo, uns fondos da ría maravillosos, así que esperemos que faga bo tempo. A xornada Ponte a Conducir comezará o sábado 21 ás 10 da mañá. Todos os nenos que queiran participar, ademais de inscribirse na web da FAMPA, deberán levar o seu medio de transporte.